A polémica foi a protagonista no campo do Estradense, que empatou a ceros co ata agora primeiro da táboa o Racing de Ferrol. O partido estivo dominado polos ferroláns, os que se lles anulou un gol nada máis comezar a segunda metade por fora de xogo. O Estradense, pola súa parte, saíu moi forte no segundo tempo e tamén tivo algunha ocasión clara. Os locais presionaron ben en defensa para controlar as xogadas a balón parado do Racing. Mi equipo ha jugado muy motivada porque es el Real Madrid de la tercera, ¿no? El Racing. Y me gustaría que todos los partidos jugaran con esa motivación porque así nos daríamos mejor, ¿no? En la primera parte pues perdoamos a vida ao Estradense e ao final casi a pagamos caro porque na segunda parte xa non tivemos tan fluidos co balón. O que pasa é que, bueno, eu quero ver as imaxes do gol que nos anularon, non? Porque a min pareceme que foi un gol totalmente legal e se as imaxes me demostran o contrario, pois estarei equivocado, pero eu creo, baixo o meu punto de vista, de que o gol é totalmente legal. Os dous equipos rematan a xornada cun punto máis, resultado pouco favorecedor para o Racing de Ferrol, que baixa un posto na táboa e sitúase segundo detrás do Cerceda, Novo Lido.